La Deputación pone en marcha la colección Humedal con la idea de poner en valor o talento de las poetas femeninas de la provincia de Pontevedra. Esta colección ven a encher un baleiro de talento femenino que tiñan edicións ou líneas editoriais anteriores. Pensamos no nome de Medal para esta colección porque a Illa de Medal ou Insuíña é un pequeno illote na Ría de Vigo, no fondo da Ría de Vigo, no Conde Sampaio, que propiedade do pintor Medal. En esta illa reuníanse con personalidades da cultura e da política do país para falar sobre cultura, para falar sobre o país e para facer recitais poéticos. E ca posta en marcha da colección do seu primeiro exemplar recopilatorio de poemas de Lucía Novas, pois queríamos que a muller formara parte tamén do espírito e da simboloxía da Illa Medal. Vale, gustaríame agradecerle a Deputación a súa aposta pola cultura e a poesía e tamén polo feminismo e a igualdade, apostar pola literatura feita por mulleres. Creo que é importante que entre todos creemos unha sociedade máis igualitaria e xusta. E a verdade é que me sinto moi honrada de que un libro se xa o primeiro que encete esta colección. O libro é unha antoloxía poética, entón reúno poemas dos tres libros que teño publicados, Epiderme de Estío, Neve e o máis recente Cerratos. Bosques escuros, anárquicos e dor contra a cultura, véase fíos, crackware, distorsión, estanza, a distancia, a fundura da dor, os espellos embazados, as laranxas, as fugas, as pétalas do vento, a beleza fiada, os botóns, a cadena. Que anteriormente había unha desproporción moi grande de poetas homens frente a poetas mulleres. Entón, durante un tempo, facer esta nova colección que vai a ser solo, exclusivamente, de poetas mulleres de Pontevedra exclusivamente. E Lucía Novas é unha poeta morrazo de Bueu, concretamente, que sempre a mí me entusiasmou. Hai dúas cousas moi importantes, que ese toque de feminismo que ten, o toque de mar tamén, que nos debemos desfrutar moito esa vinculación co mar, e tamén un compromiso co idioma. É moi importante ese dominio que ten no idioma e como o extraer. Se propuxen, penso que hai que decir, pois Pontevedra, a cidade das artes, en especial da poesía.